Nicolás Maduro agarda nunha prisión federal de Nova York a comparecer ante a xustiza estadounidense. Trump asegura que teñen movimentos de GPS e contas bancarias que vinculan a Maduro e o seu goberno co narcotráfico. Mañá reúnese o Consello de Seguridade da ONU nun escenario cheo de incógnitas. Mentres, Trump deixa a fronte da transición a Delcy Rodríguez. Advírtelle que a xulgará polo que faga. Un incendio calcina parte desta vivenda en Neda, na Coruña. O lume declarouse mentres a parella que residía no inmoble dormía. Ningún dos dous está ferido porque, por sorte, conseguiron escapar pola ventá do cuarto de baño. Todo apunta a que ocorreu un fallo eléctrico. Son as imaxes virais dunha pelexa multitudinaria na Rúa do Franco, en pleno centro histórico de Santiago. Dous grupos de mozos agrídense mutuamente. No vídeo, un deles guinda un paraugas e vese como outro utiliza en varias ocasións gas pementa. A Policía Nacional tenta identificar a todos os participantes e non desbota que a liorta se producise por motivos ideolóxicos. E cuidado, porque o frío intenso volve a Galicia. Seguro que xa o notan algunhas zonas do país. O nordés fai aumentar a sensación de friaxe e continuarán caendo os termómetros. As mínimas van volver ser negativas. As máximas mañá en moitos puntos do interior valles custar superar os 5 graus. Hai que taparse. Taparse para que non día o frío adentro. Pois eu creo que estar na casa co lume da cociña, que para min é o mellor. E queda moi pouco xa para que cheguen os Reis Magos e cumpran os nosos desexos. Se non enviaron a súa carta, apúrense. Os taxes aínda están recolléndoas. O que se están case preparadas son as carrozas nas que as súas maxestades de Oriente pasearán polas rúas galegas. Nos minutos dámosles máis detalles. Que tal? Boas noites. Nicolás Maduro será procesado nun xulgado de Manhattan por narcotráfico. O exlíder de Venezuela segue no cárcere en Nova York. E ata que non haxa unha transición segura, Donald Trump afirma que será el o encargado de gobernar o país caribeño. A vida e o futuro de Nicolás Maduro e da súa muller cambiou esta fin de semana en poucas horas. Tras seren capturados por efectivos da Forza Delta estadounidense, chegaban neste avión a Nova York. Despois o mandatario esposado podíase ver entrando escoltado nun corredor das oficinas da DEA, Administración de Control de Drogas, onde se procedeu ao seu procesamento. Dixo en inglés, quizáis con ironía, boas noites, feliz ano novo. Máis tarde era trasladado ao Centro de Detención Metropolitano de Brooklyn, onde Maduro e a súa dona permanecerán encarcerados. O exmandatario enfróntase a diversos cargos que orbitan arredor da acusación de narcoterrorismo. As incógnitas céntranse na situación política e institucional en Venezuela, con Delcy Rodríguez no foco, a muller que era vicepresidenta con Maduro. Mañá tomará posesión como presidenta da nación e a administración Trump negocia un goberno de transición encabezado por ela e tutelado desde Washington. O executivo integraría mandatarios do chavismo, entre eles Diosdado Cabello, que reapareceu pouco despois de dalo onte por morto. Estamos dispuestos a relaciones de respeto. Estamos dispuestos a relaciones en el marco de la legalidad internacional y de las leyes de la República Bolivariana de Venezuela. Es lo único que aceptaremos. Unha das sorpresas é a marxinación de María Corina Machado e de Edmundo González para conducir o inmediato proceso post-Maduro. Algunhas fontes sinalan que a administración Trump quería evitar situacións de caos, pillaxe e desgoberno como as vividas en Irak tras a caída de Saddam Hussein e considera que María Corina Machado non pode garantir a seguridade. O horizonte pasa por unhas futuras eleccións, pero o camiño está sementado de interrogantes. E mentres en distintas capitais do mundo se sucedían as manifestacións de detractores de Maduro e tamén de partidarios, nas rúas de Caracas e de outras cidades de Venezuela predominaban as ringleiras de xente tentando facer acopio de víveres. Yo creo que ya esta es la última cola que voy a hacer pidiéndole a Dios que Él sea el que tome el control de todas las cosas. Soy revolucionario, aquí en pie firme y de lucha. Que ojalá que caigan los segundo, el tercero, el cuarto, el quinto, todos los que tengan que caer. O que se constata e que non se produciu a folga xeral que pedía Maduro se lle sucedía algo é que a situación nas rúas venezolanas tende polo de agora a normalidade.
En relación co futuro goberno venezolano, o secretario de Estado norteamericano, Marco Rubio, e o mesmo Trump, aseguran que estarán moi pendentes das accións de Delcy Rodríguez en Venezuela e advírtenlle que será xulgada polos seus feitos. En distintas entrevistas, Rubio recoñeceu o valor de María Corina Machado, pero advertiu que non está presente en Venezuela e que hai que actuar a curto prazo. Mentres, o ministro de Defensa venezolano, Vladimir Padrino, comunicaba que o equipo de seguridade de Maduro foi asasinado na operación da súa captura. O Consello de Seguridade da ONU reunirase mañá de urxencia logo da intervención militar dos Estados Unidos en Venezuela. A convocatoria da xuntanza impulsou na Venezuela. A proposta respaldarona Rusia e a China, membros permanentes do Consello de Seguridade. E a presidencia rotatoria do Consello, que neste mes corresponde a Somalia, aprobouna. A reunión, catalogada como unha discusión sobre ameazas á paz e á seguridade internacional, vaise celebralo luns ás 10 da mañá. A incursión militar estadounidense sen o aval de organismos internacionais foi unha das razóns esgrimidas por líderes de países como a Colombia para solicitar a reunión do Consello de Seguridade da ONU. Desde el punto de vista del derecho internacional, la ejecución extraterritorial, es decir, fuera de los ámbitos de la soberanía de un Estado, de sus leyes y de sus decisiones judiciales, es ilegal. Pero máxime si se hace, como en este caso, con el uso de la fuerza contra la soberanía de un Estado. Creo que todos estamos absolutamente de acuerdo en que Maduro era un dictador que no tenía ni legitimidad de origen ni legitimidad de ejercicio, lo cual es importante para valorar desde el punto de vista del derecho internacional la operación de la que estamos hablando. No que todos os expertos coinciden na importancia do que está por vir a transición cara a unha democracia no país. El problema es cómo se hace esa transición para que el futuro sea, el diseño final, sea una democracia liberal. Y yo creo que aquí el contar con el régimen no es una mala idea. No se puede abrir en canal el país en dos, los que apoyaron al régimen y los que fueron contrarios al régimen. A comunidade venezolana en Galicia vive con tensión e incerteza as horas posteriores á detención de Nicolás Maduro. Seguen os acontecementos dende a distancia e case sen dormir. Mestúranse a esperanza pola posible fin dunha etapa con medo á violencia e a falta de información. A principal preocupación son os familiares que permanecen en Venezuela. Cuando lo vi preso, me dio un gusto, ¿sabes? La verdad que me dio un gusto, sí que me gustó, porque es lo que uno quiere. Cuando ocurre algo que está fuera del margen de la ley, tú lo que quieres es justicia. A alegría dese momento contrasta cun pasado persoal marcado pola inseguridade e a represión. Todo lo que hemos venido, hemos tomado una decisión apresurada. Pasamos de estar hoy en Venezuela y a los 2 días en Orense. Por 3 secuestros, disparos dentro de la casa, ¿sabes? Una inseguridad. ¿Quiénes me secuestraban a mí o a mi mujer? La misma policía. O país enfrontase hoxe á segunda xornada logo do arresto do dictador. Está siendo un poco más tranquilo que el de ayer, porque bueno, ya sabemos cómo se desarrollaron los acontecimientos. De esta noche no hubo ningún tipo de ataque o de bombardeo a objetivos en el país. La familia ya está bien, ya sabemos que no hubo ningún tipo de baja civil o inocente a través de esta intervención de Estados Unidos. A información que lles chega do país é a que lles contan os seus familiares e o medo a compartir información en contra do réxime segue presente. La información aquí llega a cuentagotas, transmitirla ya es complicado. Hay mucho miedo en Venezuela de tener estas informaciones dentro de los teléfonos móviles porque el gobierno o la policía del régimen se ha dedicado a meter ese tipo de miedo, ¿no? Te paran por la calle, te confiscan el teléfono móvil y revisan la información que tú tienes y si es contra el gobierno te pueden llegar a meter preso, a multar o incluso a chantajear por no quitarte el teléfono. A preocupación polo futuro domina todas as conversas. Hay que ser cautos a la hora de celebrar una posible o futura liberación, que es el primer paso y es muy importante, seguro que sí. Hablar de esta transición da como por sentado que el régimen ya se rindió y ya entregaron el poder y realmente tú ves que ellos siguen allí. Ayer aún tuvieron una reunión, un comité de emergencia, un comité de crisis en el que estaban los 3 pesos pesados del partido. Sus declaraciones no daban a entender que estaban rindiéndose o que iban a dejar de seguir aplicando la dictadura que ya empezó a aplicar Maduro.
O Papa tamén falou sobre a situación en Venezuela. Fixo ao final dun acto público que ten cada semana con milleiros de fieis. Nel dixo estar preocupado de que o máis importante é protexer un ben, o do pobo de Venezuela, e garantir a súa soberanía. Tamén que haxa respecto para construir un futuro sereno para todos. Lembramos que a tensión entre a Santa Sé e o réxime de Maduro tamén foi alta no mes de decembro, cando as autoridades venezolanas lle impediron abandonar o país a un cardeal, o arcebispo emérito de Caracas, a quen lle retiraron o pasaporte. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, nunha carta enviada este domingo á militancia dos socialistas, fixo xa unha condena rotunda da violación, dixo, da legalidade internacional en Venezuela. Unha mensaxe moito máis rotunda cada onte, tal e como lle reclamaban os seus socios de Goberno. Nela, ademais, o secretario xeral do partido arranca 2026 co mesmo propósito que acabou 2025. Pretende esgotar a legislatura e chegar a 2027 á fronte da presidencia de España. O líder do PP oponse a que sexa Delcy Rodríguez a que se poña a fronte do país caribeño. Núñez Feijóo di que foi cómplice de Maduro. Nun comunicado publicado na rede social Xe, avisa a Trump de que as ditaduras non se derrocan a medias e reivindica as figuras de María Corina Machado e Edmundo González. Representan, dixo, a vía democrática en Venezuela, respaldados con case un 70% dos votos nos últimos comicios. Tamén se volveu a referir á situación dese país o presidente da Xunta. A través das súas redes sociais, Alfonso Rueda publicou unha foto dunha xuntanza de galegos e venezolanos no Parlamento de Galicia. Rueda amosou os seus desexos dun futuro libre e próspero para Venezuela. Máis cousas, os equipos de rescate de Indonesia atoparon o corpo de Fernando Martín, un dos españois desaparecidos no naufraxio dun barco turístico o 26 de decembro. As autoridades decidiron estender ata o mércores a operación de busca dos corpos dos dous menores que seguen desaparecidos. Un barco do operativo indonesio de rescate atopou na mañá deste domingo o corpo dun home na zona onde o día 26 de decembro naufragou un barco turístico a bordo do cal navegaba unha parella española con 4 menores. Pouco despois, o responsable da Axencia Indonesia de Procura e Rescate confirmaba que o cadáver atopado era o de Fernando Martín, o exfutbolista e adestrador do equipo feminino B do Valencia, de 44 anos. Trátase do segundo cadáver atopado na zona polos equipos de busca, despois de que o luns pasado recuperaran o corpo dunha das fillas da muller de Fernando. A parella de Fernando, Andrea Ortuño, e unha filla dela foron rescatadas con vida tras o sinistro xunto a 4 membros da tripulación e un guía. As autoridades de Indonesia decidiron estender ata o próximo mércores a operación de busca dos outros 2 menores que seguen desaparecidos, un fillo de Fernando e outro de Andrea. A policía ten aberta unha investigación para saber se a tripulación do barco turístico naufragado cometeu algunha neglixencia que provocase o accidente. A policía suiza conseguiu identificar outras 16 vítimas mortais do incendio de Noitebella nun bar de Crans Montana. No sinistro morreron polo menos 40 persoas, das que 24 xa foron identificadas e entregadas aos seus familiares. A maior parte das vítimas son mozos suizos e italianos. Tamén seguen sin identificar varios dos 119 feridos que permanecen hospitalizados. 11 dos feridos identificados xa foron trasladados a hospitais italianos. As autoridades suizas acusan os donos do bar queimado de homicidio, lesións e incendio por neglixencia. Mentres seguen os traballos de identificación das vítimas e de investigación da traxedia, a estación de esquí de Crans Montana volve a funcionar con normalidade. Un incendio nunha pasarela de cables no suroeste de Berlín deixou sen electricidade uns 50.000 fogares na capital alemá. O apagamento tamén afectou a máis de 2.000 negocios. O operador local da rede calcula que o incidente, que a policía investiga como posiblemente intencionado e que chega en pleno temporal de frío e neve en Berlín, podería afectar a suministración ata o vindeiro xoves. O apagamento afectou tamén as liñas telefónicas fixas e móviles. A media mañá deste domingo, un grupo de ultraesquerda chamado Vulcan proclamou a autoría da sabotaxe. De volta a Galicia, un fallo eléctrico é a causa máis probable do incendio que calcinou parte dunha vivenda unifamiliar no lugar de Pename, en Eda. Así quedou. Unha parella dormía no interior cando prenderon as lapas. Espertounos o cheiro do fume, xusto a tempo de escapar pola ventá do cuarto de baño. José móstranos o espazo onde se orixinou o incendio á mañanciña, un pequeno anexo construído na entrada da casa. A él espertouno o cheiro do fume. Me levanté rapidamente
E foi cando vin toda a casa, toda gris de humo, con subera unha niebla espesa. O único que fixen foi ir a abrir as ventanas para ventilar a casa toda un pouco. E rapidamente, ao ver o lume, saltar polas ventanas do cuarto de baño rapidamente, porque senón aí morríamos de fume. Unha vez no exterior, o matrimonio pediulles axuda aos veciños e deron o aviso a emerxencias. Primeiro que lle mandei a María que chamara ao 112. Esa foi a primeira cousa que lle marei. Despois, as tuberías e caldeiros por aí para intentar apagar o que podíamos. Conseguiron evitar a propagación das lapas ata a chegada dos efectivos do GES de Mugardos e dos bombeiros do EUME que completaron a extinción do incendio. O recibidor ardeu por completo, o resto da casa quedou moi afectada polo fume e a auga, pero o máis importante, salvouse. Houve moita sorte que fora de día, que houberan percibido o olor, entonces reaccionaron moi ben, sobre todo porque abriron as fiestras para respirar e para salir da casa, porque ao ser na porta, era a única porta que tiña a casa, pois podía convertirse eso nunha trampa para eles mesmos. Os bombeiros creen que o lume puido ser provocado por un curtocircuito en algún electrodoméstico. E outro lume en Láncara deixou un home duns 80 anos con queimaduras nun incendio producido nunha casa do concello lucense, como dicimos, de Láncara. Foi evacuado ao hospital. Ao parecer, trataba de sufocar o lume que prendera nunha estancia do inmoble, situado na parroquia de Río. Os bombeiros de Sarria foron os encargados de extinguir as lapas. Os 3 efectivos estiveron traballando no lugar unhas 3 horas. O 112 registrou outros 15 incendios urbanos durante esta fin de semana. E aquí en Galicia unha muller de 49 anos morreu atropelada na ronda de Outeiro, na Coruña. As cámaras da policía local mostran como a vítima non emprega o paso de peóns para cruzar a vía. Intentou avanzar pola mediana da rolda, pero puido tropezar e perder o equilibrio, o que fixo que caera no carril de aceleración. Nese momento, por desgraza, pasaba un vehículo. O conductor non foi quen de reaccionar a tempo e atropelouna. A muller faleceu no acto. Pois esta rolda de Outeiro, só no 2024, a Policía Local registrou nela 46 accidentes. Esta é a arteria principal da Coruña, unha das vías con maior densidade de tráfico, que se está a converter na rúa con maiores datos de sinistralidade da cidade. Os 5 kilómetros da rolda do Outeiro atravesan a Coruña de leste a oeste. É a vía máis longa da cidade e tamén unha das que soporta máis tráfico. Aparte de eso, que aquí siempre, pues la verdad que coche. Hai puntos especialmente conflitivos para a circulación, como a glorieta do Pavo Real, pero sobre todo hai comportamentos imprudentes que provocan situacións de risco facilmente evitables. Yo miro para allí, como no vengan, soy el primer pecador. Y como yo supongo que la mayoría, despiste, muchas veces cruzas porque vas pensando y ves el verde y es para ti. Y estás viendo un verde que non é para ti. Pois é o que ves, pasamos cando non debemos pasar. Al ser así una avenida en la ciudad, yo creo que la gente coge mucha confianza también. A última memoria da Policía Local documenta 46 accidentes acaecidos na rolda do Outeiro durante 2024 e constata un descenso gradual na sinistralidade da principal arteria coruñesa, que en 2021 chegou a rexistrar máis de 140. Non obstante, segue sendo a vía con máis incidencias viarias. La mayoría de las veces van lanzados. Quizás debían poner un poco menos velocidad. Y luego también eso, los patinetes y todo eso, pues también. Hai que ter cuidado. E cando vamos nunha edad así avanzada, pues cada vez peor. Os atropelos representaron o 12% dos accidentes totais da cidade. Case o 40% das vítimas superaban os 60 anos. E fíxense nesta pelexa multitudinaria que sorprendeu a veciños e visitantes na Rúa do Franco en pleno centro histórico de Santiago de Compostela. Segundo a Policía Nacional, un enfrontamento entre dous grupos de ideoloxía diferente derivou nunha pelexa na que, a pesar de non haber feridos graves, un dos seus participantes empregou gas pementa. Varias persoas que pasaban pola zona resultaron intoxicadas. A policía mantén aberta unha investigación para esclarecer a identidade dos participantes, aínda que non se presentaron denuncias polo sucedido. Moito ollo nas estradas. A DXT pide aos condutores extremar as precaucións na volta das vacacións. Porque as condicións meteorolóxicas máis adversas da borrasca Francis viviránse nas próximas horas. Ten máis datos Iria Soengas.
Así é, ata o martes está activa esa operación retorno do Nadal con moitos desprazamentos que coinciden con esa borrasca que deixa alertas por chuvias e neve que poden complicar a circulación no interior da península, especialmente durante esta madrugada. EMET activou avisos por nevaradas en Castela e León, Castela Mancha, Aragón, A Rioxa, Madrid, o interior de Cantabria e Castellón. Tráfico recomenda aos que vayan circular por estas zonas que teñan cadeas de neve ou neumáticos de inverno e que consulten tanto a previsión meteorolóxica como o estado das estradas antes deses desplazamentos. Aquí en Galicia a neve chegará a partir de mañá á tarde. A cota baixa o luns ao mediodía a 600 metros na montaña de Lugo. Grazas, Siria. Unha neve que pode chegar porque as temperaturas van ser xélidas durante a xornada de mañá, con máximas no interior roldando os 5 graus. E as mínimas van estar por baixo dos 0 graus. De feito, na provincia de Ourense actívase o aviso amarelo. Demetrio Morenza. Si, e vais notando ese descenso das temperaturas. Agora mesmo aquí na cidade de Ourense os termómetros marcan 6 graus. Agárdase que ao longo das próximas horas, cara a madrugada xa, esa temperatura chegue aos 0 graus. O peor vai ser no interior da provincia, onde se agarda incluso que poden chegar a rexistros de 6 baixo cero ao longo da próxima madrugada e a primeiras horas da xornada da mañá. Tamén a isto hai que sumarlle a presencia de chuvia nas próximas horas, o que vai complicar bastante algunha das chegadas dos Reis Magos aos diferentes puntos de Galicia. Así que, como dicíades agora mesmo, reiteramos ese chamamento a prudencia se teñen previsto realizar algún tipo de viaxe por estrada, xa que a situación meteorolóxica vai complicar eses desplazamentos. Temperaturas moi baixas e tamén presencia de chuvia nas próximas horas. O sol que tibiamente vemos na Fonsagrada non quita a sensación de frío que se percibe desde a zona da montaña de Lugo. Estou mete medo. A mí me dando as mãos, fai un frierísimo de medo. 0 grados debedes facer, 0. Marcaba fai un pouco o termómetro da farmacia. Pois esta mañá amanecemos con moito frío aquí na Fonsagrada, de momento pois seco, pero ben. Pola noite foron 3 baixo cero. É clima de montaña, estamos na montaña lucense. Que podemos esperar? Frío, máis que nada. Na Fonsagrada, a case 1000 metros de altitude, xa están afeitos a estas temperaturas. Aquí non fai frío ningún, estamos acostumbrados a él. O non haber humedad, facía máis sensación ayer que había niebla que hoy. Un pouco de frío sí que hace, pero se soporta bien. Para as jornadas vindeiras agárdase baixada de temperaturas e neve a partir dos 600 metros. Soy italiano, pero ya muchos años que estoy aquí a Fonsagrada. Prácticamente estou acostumbrado. Hai que brigarse. Os que xa temos edad, estamos moi acostumbrados a ela. De todos modos, agora xa hai anos que non hai neve. Hai que taparse, para que non día o frío adentro. Ademais, tamén hai que tomar precaucións ante a xeada e a neve das jornadas vindeiras. Xa no resto de España, esta intensa borrasca Francis está deixando estragos salientables, sobre todo en Málaga e Cádiz, onde está activado o aviso vermello por chuvia. En ambas as provincias caeron máis de 150 litros de auga por metro cadrado e provocaron dúcias de incidencias. Rúas totalmente asolagadas e ríos desbordados complicaron tremendamente o labor dos equipos de emerxencia, que tiveron que intervir para axudar as persoas en apuros. Porén, non hai que lamentar danos persoais. O ESALERT enviouse este mediodía a 27 concellos pedindo prudencia e que se eviten desplazamentos innecesarios. O frío tamén é motivo de preocupación. Está activado o aviso por neve en 5 comunidades, pero nestes momentos o seu impacto non preocupa tanto como a chuvia. La previsión es que nos queda todavía una noche muy intensa, lluvia al menos en aviso rojo hasta las 12 horas, hasta las 0 horas, es decir, hasta la madrugada, pero tenemos que mantener en este caso la activación de las alertas del plan de protección civil porque va a haber mucha escorrentía. Navantia arrinca o 2026 cunha carteira récord de traballo para 6 novos barcos. Ao longo deste ano, no estaleiro, coincidirán en construcción 4 fragatas F-110 e o buque de aprovisionamento en combate para a Armada Española. Ademais, comezará a fabricación dos bloques do programa de soporte sólido da frota, o FSS, integrado por 3 navíos logísticos destinados á Mariña do Reino Unido. Isto supón, segundo o propio grupo naval, unha carteira duns 9.000 millóns de euros, unha cifra inédita dende a creación de Navantia en 2005.
Na Catedral de Santiago presentouse hoxe un novo conxunto escultórico, obra do artista compostelán Óscar Aldonza. A escultura que representa a Epifanía está realizada en bronce cerámica. Instalouse preto do Pórtico da Gloria, xa que dialoga ca escena de adoración dos sabios de Oriente representada no propio pórtico. Ben, estamos nos últimos días para mercar a lotaría do neno e o sorteo está á volta da esquina e nós, polo menos, xa temos o noso décimo. Sí, aquí está. E quen sabe se algún será o afortunado. Moitos galegos apuran estas horas para conseguir esta lotaría e quizáis compartila coma nos. Porque, aínda que non toque, que non sexa por non intentalo. Xa non quedan moitos décimos físicos nalgunhas administracións porque esta campaña do Nadal din os loteiros que funcionou moi ben, aínda que non caeron grandes premios en Santiago. O que si repartiron foron moitas pedreas e reintegros. Este ano foi unha campaña moi productiva, a verdad que, bueno, superamos as nosas expectativas, supoño que coincidimos un pouquiño cos nosos compañeiros en que a venda foi bastante boa e a campaña do neno, pois igual, a falta dos últimos flecos que quedan todavía por vender, pensamos un pouquiño que xa está prácticamente rematada. Tocaron gran cantidad de pedreas, gran cantidad de terminaciones, realmente hubieron premios, entonces la gente se está volcando a comprar su décimo porque la tradición sigue para el niño. Pasado Nadal xa somos menos escollidos para elixir os décimos, pero seguimos tirando da lotaría como agasallo de última hora. O que fago é aos meus irmáns, en lugar de mercarlle roupa ou cousas dese estilo que a poden mercar eles por si mesmo, e non é unha sorpresa, como pode ser o décimo do Nadal. Entón, dende fai anos, lle merco un décimo para cada un e teñen a sorte de que cada ano lle tocaslle o reintegro polo menos. Se queremos o décimo físico, poderemos mercalo ata que pechen as administracións mañá pola tarde. Igual os reis traen a sorte á hora das cabalgatas. Podense achegar a calqueira administración a recoller ese último décimo que pensamos que pode ser o décimo agraciado co gordo do sorteo do neno. Espero que este año sea el año de que toque el niño en Santiago, ojalá. Pois iso, que traian sorte e tamén moitos agasallos. E para chegar a todo, claro, as súas majestades precisan de axuda. Por iso, os comercios están ateigados neste domingo, pero é que queda xa pouco para que debaixo da árbore estea todo o que se pediu. Cintia Piñeiro. Así é, comercios ateigados de xente arestora, como poden ver, para facer esas compras de última hora. É que os que se chegaron ao centro comercial daqui da Coruña aproveitaron para facer todo tipo de compras, dende agasallos ata algunha que outra rebaixa anticipada. E os Reis Magos, as súas majestades, tamén aproveitaron para facer parada aquí esta tarde para aqueles despistados que entregaron as súas cartas a última hora. Porque o certo é que o tempo xa xoga contra o reloxo para que chegue a noite máis especial de xaneiro. Xa adiantei algúns regaliños, pero claro, agora topeime aí con 3 que me faltan aí, estuve buscando aí o último momento. Los precios están bastante altos, pero bueno, una que otra cosita para los nenes. Yo quiero una pistola de agua. Una mascota virtual y un dinosaurio. Merquei os regalos para a miña familia, para agasallalos en Reyes. Este año me organicé fatal, entonces todo a última hora, como siempre en la vida, me pasó igual y dije, no, en Reyes no me va a pasar, me volvió a pasar, entonces todo. Cousiñas para rapazas, pero bueno, como no pequeno comercio, en ningún sitio, evidentemente. Hai que darse presa, que os reis estánse quedando sen tempo para encargar todos eses agasallos, porque algunhas cartas teñen moitas peticións e estánse enviando tarde. Sí, por iso os paxes están traballando arreo ata en domingo, espallados por moitas cidades galegas. En Vigo recibiron hoxe centos de nenos e nenas. Xoan Pereira. Sí, apuran o seu horario laboral os carteiros reais para recoller todas as peticións das nenas e dos nenos aquí nesta caseta de madeira no centro de Vigo, na que, por certo, tamén estivo Papá Noel. Ben claro que os problemas de vivenda afectan a todos, pois aquí o enviado das súas majestades e os seus paxes pois recollen as cartas e tamén poden atender de viva voz as peticións dos críos, pero son tantos que mesmo compre reservar cita e estar pendente da pantalla para que non perdamos a quenda. Queda aínda
moi pouquiño tempo para que peche a oficina postal, pero os colaboradores dos Magos de Oriente dignos, que poden atender peticións ata a última hora. Iso sí, ten que ser antes da cabalgata. 31. Como ano médico ou no supermercado, pais e nenos deben agardar a súa quenda para poder entrar e falar co carteiro real. O espazo dentro é reducido e compre un pouco de orde para que as peticións sexan ben escoitadas. Una motosierra. Grande. Por pedir que non quede. Outros, porén, teñen unha lista de desexos máis convencionais. Un proyector para que vengan, cuando vengan mis amigos, ver la tele. Una caravana de Barbie. Una litera para los muñecos. En un dron con cámara. Pola oficina postal dos Reis Magos, situada no epicentro de iluminación de Vigo, pasan estes días nenas e nenos de todo o mundo. Viñeron tamén de Venezuela, de Colombia, de Argentina, incluso onte vi unha familia de japoneses. O sea, viñeron de todo o mundo, de Estados Unidos tamén, Alemania, falan aquí todos os idiomas. Xa non cabe un selo máis no buzón ateigado de milleiros de cartas. Aínda que algunha quede sen enviar, seguro que os Reis Magos teñen poderes para saber o que conteñen. Así que o atasco no servizo de correos non será un obstáculo para que se cumpra a ilusión. Pois en menos de 24 horas os Magos de Oriente van estar percorrendo as rúas de todas as cidades entregando caramelos, ilusión e sobre todo botando un ollo para ver quen de verdade se portou ben. A Coruña é unha das cidades onde primeiro arrincan ás 5:30 dende o Parque do Bioño e rematan na Praza de María Pita. A Ourense chegan en tren, baixan da estación e subidos en camelo van ata o centro da cidade, na Praza Maior. Os nenos lucenses comezan percorrido no Parque da Milagrosa e seguen os reis por distintas rúas ata estar dentro da muralla, diante do Concello, na Praza Maior. En Pontevedra, as súas majestades dende a Avenida de Lugo, case en liña recta, dirixiránse a Alameda e van estar moi pendentes, como dicíamos, de todos. Teñen máis información noutras cidades galegas, horarios e itinerarios no código QR que aparece en pantalla e tamén no seguinte vídeo. Cidades e vilas galegas ultiman os preparativos para as cabalgatas dos Reis Magos. Fano coa vista posta no ceo porque, atendendo ás previsións, este luns será preciso ir ben abrigados e no norte da comunidade provistos de paraugas. Na Coruña, Gaspar, Melchor e Baltasar emprenderán o seu desfile en Bioño ás 5:30 da tarde. A comitiva, composta por 13 carrozas, percorrerá máis de 4 kilómetros para rematar na Praza de María Pita. En Santiago, os Magos do Oriente partirán da Praza da Mercé de Conxo tamén ás 5:30. Van ir pola zona nova e logo pola vella, nunha marcha que inclúe 5 carrozas e arredor de 300 persoas e que acabará no Obradoiro. Alí está prevista a súa recepción oficial contra as 7. En Ferrol, o desfile empeza ás 6 na Rúa Venezuela e conclúe na Praza de Armas cunha recepción no Concello. En Lugo, os Magos saen ás 6 do Parque da Milagrosa. No seu percorrido ata a Praza Maior desenvolveránse 16 espectáculos, cun centenar de actores, actrices e músicos, e repartiránse máis dunha tonelada de caramelos. En Pontevedra, a cabalgata arranca ás 6 na Avenida de Lugo. Un treito do percorrido que concluirá na Alameda farase sen música alta en atención ás persoas con sensibilidades especiais. No desfile de Vigo sairán 11 carrozas ás 6 da Avenida de Castelao. A marcha rematará na rotonda do Bicentenario. A Ourense os Reis chegarán en tren e ás 6 van desfilar desde a estación de tren ata a Praza Maior. A comitiva estará xeolocalizada e poderá consultarse en tempo real a posición dos magos na aplicación do Concello. Os que queden na casa poden seguir en directo a través desta canle ou na plataforma agalega.gal o paso das súas majestades por Galicia a partir das 7:15 da tarde. E mentres agardamos polos reis, un bo xeito de ilos chamando é percorrer as rúas cos cantares que a tradición galega conserva. En Pontevedra, a agrupación dos Chichisos saiu esta tarde a recoller o aguinaldo que merecen polos seus cantos de reis. Cantamos os reixes do kikiriki, sen non todas nada, cajamos aquí, sen non todas nada do kikiriki. A Virxe María e máis San Xosé se foron a Belén montar na burra. Así cantan os reis Darío e máis Irene, que xa son dos maiores deste grupo. Nos Chichisos xúntanse varias xeracións desde hai 26 anos para conservar unha tradición que se perdeu en moitos lugares.
pero que é propia da riqueza musical desta época que tiñamos en Galicia. Quedar cos pequenos, ensayalos, a camaradería que se forma entre eles, o día que sales a cantar polas rúas e ven que a xente responde botándolle o aguinaldo, non? Na funda da gaita, está moi ben, moi bonito. Estamos cantando polas prazas para que nos den o aguinaldo, aí pasámoslo moi ben. Despois vamos ao cine e comemos unha merendola estupenda. O ano pasado nos deron un billete de 50 euros. Arredor deles van xuntando un público comprometido que os acompaña nesta tarde de friaxe. Xa non se vai porta por porta, pero nas rúas a maioría da xente para o seu paso e compensos co aguinaldo. Pois xa saben que toda a información que viron durante este telexornal e moita máis, toda a actualidade está sempre actualizada minuto a minuto na nosa página web en G24 e g24play.gal. E agora metémonos xa coa información deportiva. Arestora está en xogo o partido do Deportivo, Irene. E dende as 9 da noite xoga o Deportivo en Riazor ante o Cádiz e vai vencendo o equipo branquiazul por 2-1. De seguido analizamos tamén a goleada do Celta fronte ao Valencia.